Empezamos, cando queiras. Moi bons días a todas e a todos. Como sempre, falaremos primeiro da Xunta de Goberno e logo comentaremos os temas que queirades comentar. Da Xunta de Goberno falaremos en primeiro lugar de licencias, un ascensor na Meixaga número 4, tamén unha licencia de segregación, outra licencia de obras de rehabilitación en San Lázaro, diferentes temas. Tamén se licitaron dúas actuacións, unha por importe de 63.000 euros para o arreglo da cuberta do Centro Sociocultural de Villestro e outra tamén en Villestro para o acondicionamento do camiño de Fisterra en Vilariño de Abaixo, en Quintáns, Villestro, por importe de 182.041 euros. Se aprobaron definitivamente as axudas, se publicará as axudas de comercio por importe de 1.684.500 euros, concédense 481 solicitudes, denegáronse 43 e unha foi retirada. Por lo tanto, de 525, 481 concedidas, 43 rexeitadas e unha desisteu a persona que a solicitara. Con isto nos quedan disponibles 219.500 euros que imos a tirar deles para reforzar a programación de Nadal. Perfecto. As que foron rexeitadas basicamente foi por non cumplir os requisitos da convocatoria, pois porque non acreditaban a baixada do 20% nas ventas, porque non se correspondían co epígrafe fiscal cos que estaban protegidos, ou porque en algún caso poucos non acreditaron, non poideron acreditar esa baixada. En outros directamente se comprobou que esa disminución non se tiña producido. Tamén diferentes convenios en materia de migración e inmigración e en materia de colaboración coas festas, diferentes sentencias, e por urxencia adoptáronse dous acordos. Se suprime a partir deste sábado o Mercadillo Fontiñas. Houve unha convocatoria pública que se poñían dúas condicións, unha que tiña que haber alo menos 65 postos e outra que alo menos un 40% de postos tiñan que ser para actividades distintas do textil. E en realidad non se cumpleu ninguna das dúas condicións. Había só 64 solicitudes, unha menos, pero tampouco se cumplía a variedade. E, por lo tanto, se entende que ese mercadillo non ten sentido mantelo. Por último, tamén por urxencia, se fixo unha pequena recorrección nas axudas á hostelería que espero que nos permita que a partir da semana que ven, en 2 semanas probablemente, poidamos resolver e tamén facer efectivas as axudas de hostelería. Non sei se hai alguna pregunta máis. As axudas de hostelería son 1.747.105 euros. E cando se poderían resolver? Espero que en 2 semanas. E as do comercio se empezarán a chegar agora? Con carácter inmediato. Supoño que me pasarán a firma esta mesma mañán o decreto ordenando o pago desas 481. E, por tanto, esta semana espero que queden efectivamente pagadas. Eses cartos que sobraron se van a destinar ao programa? A reforzar programas de apoio ao comercio e moi especificamente a programación de Navidades. Pero tamén destinados ao comercio, sí. Que pasa co mercadillo de Fontiñas? Porque, quero dicir, 64 solicitudes para suprimilo e las solicitudes.
Sí, pero aparte que non son as suficientes, aparte que non se cumple a variedade, a efectos prácticos, por exemplo, este sábado solamente había 11 postos. Quer dizer, ese mercadillo funcionou moi ben nas Navidades do ano pasado. Pero, según se foron abrindo os mercadillos no resto de Galicia, empezou a disminuir, e ahora mesmo, pois non está xustificado mantelo. Por tanto, se suprime, sin descartar que en momentos puntuales se poidan habilitar mercadillos pois de temporada, ou mellor en un momento determinado, para unha actividade concreta. Eu creo que non queda definitivamente descartado, pero ahora mesmo non ten sentido darlle continuidade. En cambio, o mercadillo dos xoves está plenamente recuperado. Está funcionando con 100 postos habitualmente, ou incluso con algo máis de 100 postos. Que, por certo, eran tamén os que había aquí hai un ano. No mes de decembro do ano pasado chegou a haber 110, 120 postos. E normalmente había entre 90 e 120. Pero logo empezou a baixar e ahora mesmo non, bueno, pues, non é rendible para os que van, nin é útil e, por tanto, non ten sentido mantelo. O mercadillo dos xoves é no mesmo espacio? Sí, é en Salgueiriños. E se ve plenamente recuperado neste momento. Quería preguntarlle por outro tema, un pouco en relación co comercio, como van os bonos corazón que están aí un pouco a relentar? Bueno, os bonos corazón están arrancando, quero dizer, ahora mesmo temos un número de comercios aceptable, 285, que supoño que xa verá algún máis, é unha cifra aceptable, e agora o que imos é a intensificar a campaña de publicidade para que a xente se baixe os bonos. Hasta ahora tampouco nos esforzamos moito nesa campaña de publicidade porque entendíamos que mentras non tuveramos un universo de comercios donde a xente poidera facer uso de ese bono, pois era pouco útil. Agora empezaremos, de feito, esta semana coa campaña de publicidade en radiofónicos, me imagino, non? Iría. Hasta ahora foi en medios escritos, porque a nosa prioridade hasta ahora era tratar de conseguir base. En comercio estamos satisfeitos, en hostelería hai moi poucos. Está claro que a hostelería con carácter xeral non se acolleu a este bono. En canto se solicitaron, como se actualizaron? Non teño dato actualizado, pero non demasiados. Pero espero que a partir da campaña de publicidade esta semana esta cifra se supere rapidamente. En todo caso, hai que lembrar que estes bonos están en vigor hasta o 10 de decembro. Por tanto, temos un tempo razonable por diante. Máis cousas? Non hai ninguna pregunta? Sí, a ver, non sei se escrito as declaracións así deste fin de semana do Instituto Galego de Vivenda de Solo sobre o tema do polígono da Xeonlla, bueno, que... Non. Bueno, que... Eu estuve fora, estuve no Congreso en Valencia, é verdad que non escoitei cal é o problema. Nada, que é posible que se estude esa ampliación de solo industrial, pero de todas maneiras din que non hai perigo ahora mismo de que, bueno, de que haya falta de solo... No, ahora mismo temos un marxen, eu dixen o outro día, que quedan parcelas por 256.000 metros, creo, de suelo neto, sin vender, descontando as que son de finsa. O problema onde está é que desde que se toma a decisión de facer un polígono ou ampliar un polígono hasta que se fai o polígono, necesitamos calcular 4, 6, 8 anos. É dicir, o polígono da Xeonlla é un acordo suscrito coa Xunta de Galicia no ano 2003 ou 2004 e inaugurouse en outubro de 2011. Foi a partir da crisis que se abriu e, en concreto, co Plan Galicia, eu penso
Ahora mismo non me lembro se foi no 2003 ou 2004, pero desde que se tomou esa decisión hasta que o polígono estuvo feito pasaron prácticamente 8 anos. Bueno, isto nos indica que se nos prevemos que para o actual polígono da Sionlla lle quedarían como moito 3-4 anos, pois é evidente que é urxente empezar a planificar e a traballar sobre a ampliación de solo industrial. Vai ao seu ritmo, ten licencia, temos aprobada a cesión dos terrenos, firmaremos un convenio, espero que en 1 ou 2 semanas, para facer efectiva a formalización desa cesión, inda que na práctica dispoñen deles, e, polo tanto, digamos que van ao ritmo que os propios emprendedores consideran razonable. O certo é que a ampliación de plazo da Xunta eu reconozo que foi maior da que se pedira, é maior da que esperábamos, e o que espero é que isto non teña como consecuencia, digamos, que nos tomemos demasiado tempo por diante. Pero, bueno, todo vai ao seu ritmo, todo está perfectamente encaixado, non hai ningún risco de perder ningún tipo de axuda, vai todo ben. Por aí por setembro iban a empezar a intentar captarse empresas que instalarse no biopolo, non sei se ten alguna información. Eso prefiero que faledes coa dirección do biopolo, que son basicamente a Asociación de Empresarios da área do Tambre. Non podo dicir nada, iso tens que falar con eles. O PP esta mañá que se baixa a presión fiscal non necesita reducción do IVA, eliminación da taxa de apertura baixadas en multiplusvalías e que cos superávits que están deixando os últimos exercicios sería asumible e promovería o consumo. Bueno, iso é o que di o PP todos os anos. É dicir, non hai ninguna novedade, é exactamente o mesmo discurso de cada ano, que, por suposto, o PP non aplicou nos anos en que foi goberno. E o que lle reclamos os demais. Necesitamos dispoñer de ingresos económicos. Non creo que a presión fiscal en Santiago sea unha presión fiscal que se poida considerar excesiva. Desde logo, ainda temos por diante anos incertos. E o que non hai é que confundir unha cuestión que en boa medida é técnica, porque hai un determinado superávit que ten un certo componente ficticio, porque simplemente se deriva de que houve actuacións que non se poideron executar dentro da propia anualidade, pero que, lógicamente, hai que manter a disponibilidade presupostaria, porque a súa execución se prolongará nos meses ou incluso nos anos seguintes. Ten moito que ver coas reglas contables que foron impostas no seu día polo ministro Montoro, que están orientadas a garantir que todos os concellos teñamos que dar sempre superávit, porque non podemos anticipar o gasto, polo tanto, iso nos obriga ao final a xenerar un superávit que tampouco é de todo real. Pero, en todo caso, o Concello é certo que xe ten unha posición económicamente saneada, pero moitos retos por diante e algúns deles e un escenario bastante incerto. Todos temos a idea de que no ano 2022 vai ser un ano donde vai haber unha certa disponibilidade económica, pero ninguén ten idea do que vai pasar no 23 ou no 24. Pero todos nos tememos que o escenario vai a ser moito máis rígido que agora. Como é sabido, Europa flexibilizou esas normas para o ano 21 e 22, pero xa hai moitas voces que nos indican que esa flexibilidade ten os meses contados. Que superávit fechou o Concello ano 2020, non?
non foi real. Formalmente foron 9 millóns, pero en esos 9 millóns estaba incorporado unha boa parte do superávit do 19. De feito, vos lembrades do debate que tuvemos. Ao final, a parte disponible eran 2 millóns e medio. A parte real disponible eran 2 millóns e medio, porque os outros 6 millóns e medio eran cantidades que estaban comprometidos. O problema que houve é que no superávit de 2019, no 2020, hasta novembro, non se autorizou ao Concello a dispoñer del e, obviamente, desde o 20 e tantos de novembro hasta o 31 de decembro non houve tempo material para executar esas actuacións. Por lo tanto, se incorporou co do 2020, pero a parte disponible real do 2020 non chegou a 2 millóns e medio. Por tanto, agora mesmo non podemos saber canto o importe real temos deses 9 millóns, canto temos, quero dicir, canto non está comprometido deses 9 millóns que sobraron, que temos superávit ahora mesmo. Prácticamente está todo comprometido. Todo. Este ano non vamos a contar con ese posible... É probable, pero eso sabiremos en abril. Hasta abril non o imos a saber, hasta finales de marzo, principios de abril, non o imos a saber. Ahora mismo, esos 9 millóns, teño que lembrar que unha parte moi importante, aproximadamente 4 millóns e medio, foron para axudas, en concreto para estas axudas que ahora estamos axudicando definitivamente, e outra parte foron para obras que se están executando. A Avenida de Asturias, a obra do Hórreo, eso se financia con cargo a esos 9 millóns. Por lo tanto, non é que sobraran 9 millóns que os guardamos, non. Foron 9 millóns que serviron para financiar axudas, por un lado, e investimentos reales, polo outro, que se están executando neste momento. As obras dos baños que temos aquí abaixo, o arreglo da Costa do Cristo, esas obras van todas con os baños da Alameda, todo eso vai con cargo a esos 9 millóns de euros. Por tanto, non é un diñeiro que sobrara, é un diñeiro que se utiliza para a realización de actuacións. As obras de regeneración de asfaltos que se acaban de adxudicar, bueno, todo eso son actuacións que van con cargo a esos 9 millóns. Por tanto, non é que sobrara, nin vayan a sobrar. Entón, entendo que non se plantexa o goberno local facer esa rebaixa. Ni nos plantexamos subir fiscalmente, ni nos plantexamos facer unha rebaixa. E debemos lembrar que o IBI en Santiago está congelado ao longo de todo este mandato. Queda todo o mandato congelado. E o 0,51? Creo que é o 0,51, que xa foi baixando. O que pasa é que os anos anteriores subía como consecuencia da actualización de valores catastrales. Esa actualización de valores catastrales finalizou no ano 2018 ou 2019 e, por lo tanto, a partir de aí, eso xa non opera. E, de feito, nos anos entre o ano 2008 e 2018, no, 2009, 10 e 2018, que cando entrou en vigor esa actualización de valores catastrales, foi compensada esa actualización de valores catastrales cunha baixada do tipo impositivo. Pero desde o ano 2019 non hai actualización de valores catastrales. Por lo tanto, eso se mantén conxelado o 19, o 20, o 21 e o 22 e o 23 tamén. Ok? Bueno, pois nada máis. Ninguna pregunta non iría. Bueno, pois moi bons días a todas e a todos.